Presentámosche o programa Por Talento Digital Esenciais de Fundación 11 para mellorar as túas competencias digitais. O equilibrio entre o digital e a vida persoal é esencial no mundo actual. Para conseguilo tes Benestar Digital. Desconecta, consume con consciencia e crea unha contorna digital segura. Un curso deseñado para persoas con discapacidade. Nesta experiencia formativa de 8 horas, aprenderás a importancia de desconexión digital, a consumir información de xeito consciente e a xestionar unha contorna digital segura e responsable. Establece límites saudables no uso da tecnoloxía. Aprende a avaliar a información en liña e protexe a túa privacidade con ferramentas e métodos efectivos. Estes son os contidos do curso. Desconexión digital. O matching e o hating na contorna digital. En etiquetas e consumo saudable da información digital. Ademais, descubrirás como promover unha cultura de respecto e empatía no mundo digital, resolvendo conflitos e xestionando a túa reputación en liña con responsabilidade. Mellora xa as túas competencias digitais con Benestar Digital. Desconecta, consume con consciencia e crea unha contorna digital segura. Apúntate. Chama ao teléfono 91 327 60 60 e forma parte do cambio cara a unha sociedade máis conectada e inclusiva. Actuación enmarcada na iniciativa Xeración D, impulsada por Red.es. Colabora Fundación 11, financiado pola Unión Europea. Next Generation, Plan de Recuperación, Goberno de España.